interesa que tenha um projeto. Pois recorri a nomes raros, nomes da época que busquei, nomes que había nos anos 20 e 30, anos 10, 20 e 30 do século pasado, e então escolhi esses nomes. Se eu utilizo a un nome que chamo Valentín e a outro Ramoncín, Tintín, no. Buscar dos nomes distintos, que sean extraños, que sean novos, que sean raros, e ao mesmo tempo que o lector non nos colisiona. Ah, este que é, ah, este, vou para casa. Ah, este, no. Ten que ser dos nomes que tengan de alguna forma que sean fácilmente identificables. Os demais, as persoas comuns, as víctimas, porque este é un thriller tamén, é un drama histórico, pero tamén é un thriller, pois as víctimas son xente común, xente normal. Un pode se chamar, non sei, non vou poñer o exemplo, Marta, Luis, pero non poñas Marta, Luis, Pilar, Manuel, José, porque vos pensás, eso non, pon unha Marta, pon un Luis, e logo pon unha Azucena, Margarita, pon nomes, nomes que sean un puntillo distintos, máis que nada para non cansar o lector. Entón, como estou seguindo con isto e falando dos personaxes, dicindo que eran tres, de onde se sai o xornalista? O escritor, a sorte que temos cando nos sentamos a escribir, que podo ser eu con todos que estáis aquí, sempre manito que estás ti solo. Ti solo, co teu teclado, co teu bolo, co teu papel. Eres ti solo. Nadie che vai a dicir, oye, mira, este, tira este, mata este, No, eres tú. Es ti, nadie te da instrucciones. Escribe sobre que te peta. Es ti, eres libre, podes escribir. É o acto máis libre que hai de creación. Como o señor que se ponga a pintar ideas a novela e que base histórica ten. Bueno, primeiro vamos a falar do exiliado. O exiliado é un señor, como ben dixo a profe, chamase Carlos Velo. Pero eu non lle podía poñer Carlos Velo. Puxente Afonso. Escribir unhas IRF. E como teño textos originais de IRF, o que fai o escritor é coller parte deses textos refundidos, é como coller unha termomis ou unha batidora, meter cachillos e non... e xa está. E sale esa página que queres. Por lo tanto, feito histórico, sí. Que lle pasou a Carlos Velo? Carlos Velo tuvo que fuxir unha noite ás 3 da mañá, unha noite na súa aldea, un cartel, tuvo que fuxir por unha xanela porque o iban a buscar para matar. Eso é un pouco que pasa forse. Por tanto, base histórica, sí. Hubo unhos señores, naquel momento, porque perseguían a Carlos Velo? Porque Carlos Velo estaba coa República. A República son as esquerdas. Especie de brazo armado que se chamaba Falange. Son mulleres. Entón, os falangistas iban a por as esquerdas. A Carlos Velo ten que fusir. Afonso ten que fusir. Por tanto, base real, esa. Por ahora. Que outra base real? A do xornalista que narra a historia dun tipo normal, que está tan tranquilo, que só está facendo un programa de cine, que pregunta, quere traer a Afonso, que na televisión empezan a poner problemas. Que dixen esa novela, recordaremos. Dous dos que iban a morir aquela noite de 40 anos atrás, a buscar os homens. Esa era a razón, porque eles non querían que viñera, pero podían ir. Pero xornalista, onde sacaches eso? Bueno, pero mira, ese xornalista, de alguna forma, é parte miña. Por que? Pois porque primeiro colaboro nun xornal, como decía antes a profe, todos os días unha columna de películas, a crítica de cine, pero aparte deso, nos anos 80, mediados dos anos 80, tiña eu na televisión de Galicia un programa que se chamaba Galicia no Cine. E era un Galicia para nada. Non aparece a palabra Galicia para nada. Nin siquiera aparece a palabra galego. Que pensades? Que foi porque se me esqueceu? Non. Por que? Porque eu quería facer a historia que fora universal. Que tuviera un toque de universalidade. É dicir, a memoria, por sorte, por desgracia para algúns, a memoria acaba regresando. E cando a memoria regresa, normalmente é para pasar factura. Medios de comunicación estaban moi entretidos cunha grande catástrofe nuclear que se tiña producido. A única grande catástrofe que se tiña producido era a Chernóbil.
Y esa aparece ahí. Ya estás aquí balizando, estás poniendo balizas sobre todo para que sobre